xente de que todas este tipo de reunións en defensa da nosa lingua, da nosa cultura, a situación da lingua no país, pois que hai que defendelo, que é moi importante que se transmita a outra xente que non está convencida, como seguramente existemos todos aquí, non? Eu que sou de político, non teño moi claro se son políticos, intento todos os días ser empresario, que sí teño claro que son galego, non? Eso por riba de todo. Para mí é un placer, o que acabo de escoitar tanto de Inma como de Eva, unha fala como xornalista galega en Londres, Eva fala como escritora galega en Londres, eu supoño que estarei falando en calidad de turista accidental en Londres, e moi contento de todo eso, non? Como está a situación lingüística agora mesmo dentro dos partidos políticos en Galicia, que é un pouco que xa me pretendía que comentase a todos vos, non? Eu sou militante do Partido Popular, non? Por tanto, por as miñas ideas, moita xente me di, vou decir cruda e coloquialmente, vou decir, oye, ti que carajo faz no Partido Popular, non? Porque a verdade que non teño moito que ver coa liña actual deste partido, son moi combativo coa situación actual do que pensan os dirixentes do Partido Popular, non? Eu fun, digamos, criado nunha cultura política dentro dese partido moi diferente, non? Unha cultura política de consensos con a nosa lingua, na que todos os partidos políticos, pois, había unha lei de normalización lingüística na que estaban todos de acordo, que pode haber detalles en que uns partidos, pois, non estivesen absolutamente de acordo, pero digamos que polo ben da sociedade, polo interese público e pola búsqueda do consenso chegábanse a acordos importantes. Tamén pasaba o mesmo coa lei de símbolos de Galicia, absolutamente non había ningún problema ata que chegou esta administración. Entón, que puse como moitos saberedes, que había un goberno anterior a este do Partido Popular, que era un goberno bipartito, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, que introduxeron unha serie de reformas que a unha parte da sociedade, pois, efectivamente non lle gustou, non? A determinadas élites e